Ola, estamos no Conservatorio Histórico de Santiago, Sociedade Cooperativa Galega, un centro onde podemos estudar o grado elemental e profesional de música e tamén temos unha escola de música onde dende bebés ata que sexamos moi maiores e abueliños podemos estudar calquer instrumento. Imos subir. Xa estamos de vacacións, así que hoxe non nos podemos ensinar o ben que tocan os nosos alumnos, pero sí queremos amosaros un pouquiño algunha das nosas instalacións. Como vedes, o edificio que ten moitos anos está renovado e agora xa imos ter ascensor no casco histórico de Santiago, así que non se me ocurre mellor sitio para poder estudar. Salvador Parga, unha praciña, ao ladiño da Praza de Cervantes e moi pertiño tamén da catedral. Temos 3 pisos, este é o primeiro, onde normalmente temos as clases colectivas. Esta non é a chave. Pero esta creo que sí. Hoxe hai moita calma, sabedes? E como vedes, as nosas instalacións están con pintadiñas co azul do noso logo. Un logo que inclúe os arcos típicos da parte bella de Santiago e tamén porque eses arcos queren, dar un pouquiño a sensación de que aquí cabemos todos. A ver se abrimos alguna das clases para que podades ver. Non sei como estarán sorteadas, Esta é unha das aulas de educación infantil. Os máis pequenechiños, como vedes, temos 2 pianos, porque aquí tamén reciben clase algúns alumnos de piano. Unhas vistas estupendas ao noso campo. Queremos que saibades que, aínda que vos amosamos esta aula, temos outras moitas, que senón o vídeo sería moi longo, onde podemos estudar a calquera idade. E iso é o que vos queremos transmitir. A pasión pola música e por aprender, teñamos a idade que teñamos. Un saúdo para todos dende o Conservatorio Histórico de Santiago, Sociedade Cooperativa Galega.